Agora todo preparado. Momentos de tensión, de incerteza, de risco. Compañeiros que nos acompañades, tede tino, por favor. Tede moito cuidado porque imos proceder ao volteado da tortilla máis grande do mundo. Todo listo, todo o mundo facéndose eco do que vai acontecer a continuación. O volteado da tortilla de pataca máis grande do mundo. Xa no aire, pasamos as cinchas, Carlos supervisa. Os colaboradores ben anclados esas cinchas de cor laranxa, porque o que vai acontecer é algo histórico. Darlle a volta a unha tixola de 6 metros de diámetro e 10 toneladas de peso. Pasamos esa cincha dun lado a outro co lanzamento experto profesional do señor César. Elevamos a tixola polo aire. Vicente Castro facendo gala do seu momento soñado. Precisión extremada aos seus mandos. Controlade todo, por favor. Todo o mundo pendente deste momento, en todas as partes do planeta, pendentes do que vai pasar a continuación. Temos eses 10.000 kilos de peso, 10 toneladas, xa suspendido no aire. Os colaboradores, o equipo preparado, todo o mundo grabando, inmortalizando este momento sen precedentes, un momento único na historia. A tortilla de pataca máis grande do mundo en Melide, no cerne de Galicia, como non podería ser de outra maneira. Fixémolo ano pasado, este ano ímolo mellorar. A precisión é fundamental para que todo saia perfecto. Non deixedes de gravar o momento, de tomar nota, porque é algo que poderedes amosar aos vosos fillos, aos vosos netos, algo irrepetible, unha tixola, unha sartén de 6 metros, ollo, 6 metros de diámetro e 10 toneladas de peso. Cantidades doutro planeta. Hoxe en Melide comeza o máis difícil, o volteado da tortilla. 2:20 da tarde, 7 de setembro de 2025. Melide, todo preparado. Non vos precipitedes, compañeiros, non precipitarse, telo todo claro, preparado. Poñemos todo en posición. Queren rotar agora un poquillo para librar das estruturas dos fogos. E imos algo. Momento histórico. A piques de voltear a tixola que contén a tortilla de pataca máis grande do mundo. A tortilla de pataca máis grande do planeta. Últimas indicacións do equipo. Piden espazo, é fundamental ter o espazo axeitado porque a maniobra non é doada. Maniobra complexa. Rebeca supervisa. Carlos pide máis altura, vai ser o encargado de dar a sinal. O sinal para comezar a rotar, a xirar esa tixola. Elevamos ata chegar ao punto óptimo de altura a tixola. Cuidado, compañeiros, de moito tino, por favor. Parece indicar que todo está ben. Carlos pide un poquinho máis de altura. Cuidado coa rotación tamén, cuidado coa rotación, importante. Por favor, non vos anticipedes, se tedeo todo claro. É unha maniobra de risco, unha maniobra que non se ensaya, que non se practica. O volteado da tortilla máis grande do mundo. A piques de acontecer. Piden calma, é normal. Calma, por favor. Cando todo este perfecto, comezamos. Pero antes non. Non precipitarse. Preparados, listos, xa comenzamos a voltear a tortilla de pataca máis grande do mundo. Operación rápida con éxito.
favor, a Tijola. Aplauso de todo el mundo para a tortilla de pataca máis grande do mundo, que esta vez sí, o volteado foi dun éxito sublime, superlativo, algo histórico. Hoxe, en Melide, a tortilla de pataca máis grande do mundo, volteada a perfección. Maniobra perfecta, abrazos da familia Casal, non é para menos. Éxito rotundo, veremos que aconteceu ao levantar a tapa, pero melloramos con éxito. O que aconteceu o ano pasado, non hai perda de material este ano, non hai perda. Volteado rápido, perfecto, eficaz, superlativo, sublime. A tortilla de pataca máis grande do mundo, a tortilla de pataca máis grande do planeta en Melide. Desafío conseguido, primeiras palabras do noso director de orquestra Manuel Casal. A ver, bueno, conseguimos o que queríamos, pero ahora vamos a explicarvos outra cousa. Primeiro, non sabemos como vai salir de cocida, de pasada ou de non pasada, vale? Hai 10.000 racións. Malo será que 8.000 non se teñen aproveitaban que por algún lado se queimara. Así que animo vos todos a facer dúas colas e con cebola e sen cebola. Ahora en nada, non sei se están por aquí porque iban a vir os cantantes. Venga pa aquí, venga pa aquí. Temos aquí a Xoan Curros e a Irene, que nos van a deleitar coas súas tremendas voces. Tamén lles quero dar un agradecemento bestial porque díxenllelo e a que non o pensaron, dixeron donde, cando e como. O sea que é de agradecer. Van a cantar, e que non sei se están por aquí as autoridades, que pasen por aquí. Miguel, vine todo por aquí. Vamos a ter aquí o creador da música, o creador da letra, e a corporación que en aquel momento estábamos no ano 91 a 4 toros de a min ocurríosenos que Melide pues merecía un himno. Entonces, pues bueno, e de alcalde meu amigo Pantín, Miguel Pantín, fixemos unha proposta e nadie dixo que non. Entonces queríamos rememorar hoxe o que pasa que nos falta o creador da letra,